1809, a batalla é unha das festas de recreación histórica máis emblemáticas da provincia. Esta fin de semana, Pazos de Arenteiro, no concello de Boborás, revivirá a loita contra os franceses. Porque ten a particularidade de estar, en primeiro lugar, nun entorno fantástico, como é o entorno de Pazos de Arenteiro, que estamos a falar dunha localidade, dun pobo declarado conxunto histórico-artístico e con unha fermosura inigualable, pero que ademais ten tamén a particularidade de recrear ese episodio histórico da batalla enmarcada dentro da guerra contra os franceses e polo tanto, é unha festa que, como todas as de recreación histórica, se caracteriza tamén pola amplia participación do pueblo. O que se narra este domingo ás 8 da tarde é unha gran batalla que se produciu na realidade e son os veciños os que a representan. Este ano hai algúns cambios. As obras de teatro serán máis amplas porque queren seguir mellorando a festa ano tras ano dende a organización. Haberá tamén concertos, artesáns e postos de comida. Eu creo que o que resaltaría sobre todo esta festa é que cando estás inmerso dentro da festa non sabes se o que está pasando é real ou non. Porque entre que hai un elemento moi relevante que son os disparos de pólvora, todo obviamente con control de seguridade e todo cos permisos pertinentes, iso dalle moitísima impacto e moitísima realidade e ademais de que, a pesar de que os voluntarios que forman parte das escenas son persoas que non teñen formación teatral, sí que é certo que se transforman. Eu creo que eses 2 días trasladámonos directamente no tempo a 1809 e vivimos como se realmente nos estuvesen atacando o exército francés e cada elemento, cada morte, cada disparo, vivímoslo como se fose real. Hai voluntarios que acuden de distintas partes da xeografía ourensá e recreadores que chegan incluso de outras partes de España que se dedican de forma profesional a iso.